moi boas María, da Marina. É eh, que un personaxe mm, importante en Galicia, pero vaya pues sí. volume. Bueno, eh xa presentamos anteriormente de Miguel Anxo Seixas. Sabes que bueno, leva moitísimos anos de investigación para sacar a biografía de Castelao grandes biografías e a, é a colección de Galaxia. Non? Bueno, pois pues, falamos do primeiro volumen e agora chega este segundo volumen, Castelao, Constructor da Nación, que abrangue os anos do 1931 ao 1939. Falábamos da, da extensión da obra, non son 1.500 páxinas, pero é que realmente Miguel Anxo o que fixo foi... Eh, digamos que facelo como se si fose unha especie de, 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 de diario. diario. Entón, Por iso da para tanto, tipo, son oito, o, es, es, da, oito anos, recolle oito no? anos, non? Da todo tipo de datos, eh, da súa da biografía, uh -huh. tanto personal como política. Ademais, foi unha época tamén, en concreto, tamén, moi frutífera, con moita Como esta actividade, claro, colle a Guerra Civil, colle antes da Guerra, a Guerra Civil... a Segunda República... A Segunda República, a Guerra Civil, e, e dá pa moito. E fala, pois, pues, eso, da publicación, pois, pues, tamén das obras a nivel de de ilustración, é dicir do álbum NOS, de Milicianos de Atilán Galicia, de Galicia Mártir, eh toda esa época prolífica, ainda que triste, por decirlo sí, de un sí, sí, da, sí, tamén pero... tamén porque supoño que hai eh, tamén recollo exilio, por eso por eso digo que uh -huh. colle, bueno, toda esa toda esa parte que triste quizá é onde máis ten que contar, por sí, eso sí, sí. <laughs> A pesar de que só son oito anos, pero oito anos moi moi intensos e e, e ademais, anos históricos oh, claro, para sea. para a vida de Castelao e tamén para a vida de de Galicia, <laughs> Bueno, pois cre, eh a primeira parte estivo moi ben, creo que un, un, seguro que se poden ler por separado seguro, seguro que sí, que non ver, ten o fin, o Pero eu recomendaría ser, que non se olvidaran que... do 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 primeiro volume e que ahora tamén eh temos que con moita con este, calma, porque é moi seguro, grande, eh? pero ademais podemos alternalo, podemos mm -hmm. ler un pouco eh ah, e non só alternarlo, creo que tamén como libro de consulta para saber máis desta eh desta figura, deste persoeiro eh e, e da época histórica. E da época tamén, eh todo. o iba a decir, e da época histórica. Te creo que non só so, paralelo do, todo de un tirón, paralelo con calma e ademais para consultalo, porque a, tare, a tarefa de Miguel Anxo creo que hai que, hai que resaltala uh -huh. e que é estudioso e que ao fin ao cabo xa nos pon danos o pa que nos podamos eh, saber moito máis desta, desta figura de Castelao. Pois xa saben, máis Castelao, pero en unha época moi moi intensa e creo que moi interesante. Uh -huh.